Que gaña tiña Xavi eu de escoitar hoxe esta sintonía, porque eso quere decir que acabamos a semana, que acabas a semana. Bueno, que eu mañá ainda teño que volver. Aí falache ben. Unha semana que foi apaixoante, pero que tamén foi intensa, en a que houve que traballar. E pechamos, como sempre, con o noso terceiro tempo. Hoxe só con Guille Zapata, posto que Perico Carolo colleu o día libre. Hola, Guille, que tal? Moi boas. Boa noite, que tal andades por aí? Ti como a Xavi, non pechas aínda hoxe a semana, non? Bueno, máis ou menos, pero non, oga ya, non todos temos a sorte. Xa ves, aquí hai clases. Entón somos como a ti, Vosotros sí, no, como a min hai clases. Pedro pechou no mércores, recordos. O xoves, o martes, o martes, xa non sei nin que día está. Tendo en conta que, claro, tendo en conta o programa 1000, habería algún tipo de resaca, alguna cousa, así que se lle permite todo. Aquí xa vedes, vamos, uns o martes, outros o xoves e outros o venres para pechar a semana, así que xa ves como está o tema. Bueno, ameaza con volver o domingo, non é que non traballe, querémolo, aínda que falte moitos días. Seguímoslo querendo. Que tal foi a semana, Guille? A marxe do programa 1000. Ben, moi ben. Ben, a verdade é que semana de outono, que a min gustaba moito outono. Non sei se nota nas preguntas. A mí tamén me gusta, teño que dicir que é unha época que me gusta. Sí, estou máis activo, máis centrado, xa podes vestir ben se facelo mamarracho, está ben, estou contento. Imos ir agora coas... Debemos facer un repaso sobre esa pregunta que deixabas que era o luns, non? Ou xa era o xoves da semana pasada. É que xa non recordo, que día foi? Foi o luns, non? É que xa fixose me longa. Luns. Pero antes imos abrir outro sobre de cromos, non? Porque senón non nos dá tempo a ir completando o álbum. Queres abrilo? Moi valeiro. Home, claro, tes aí, non? A ver que nos toca. Vamos a verlo. É que xa queda pouco máis dun mes, O día 20 comeza o Mundial. No, a este paso hai que empezar a... Mes e medio queda, exacto, para que comece o Mundial, que comeza o día 20. Mira, vou nos abrir boca abaixo, para non ver aí. A sorpresa, a ver que nos toca. Non temos aquí o álbum para saber se temos algún repetido. De momento non temos moitos. Mira, Dongel Malen. Non me sona que nos toca. De Holanda. Estes que non sonan ellos que decir no, a non gesto. Me sona que sí, hai que traer un día gesto ao terceiro tempo. Abrir un sobre. Boa idea. Un día a Gestopedia aquí, así a caída, e abrirlle un sobre de xogadores do Mundial. Sí. Aí queda anotado, Abrirlle un sobre así, según... Facelo crossover. Exactamente, en directo, e a ver que nos di dos xogadores. Que máis temos por aí, Xavi? Bueno, mira, Toni, este valo conocer. Thomas Müller. Bueno, este é conocido. Este é moi fácil. Bueno, mira, este é para gesto. Wataru Endo, de Japón. Mi madriña que... Estes nombres hai que pasar a gesto. Vamos apuntando por aí. Nada, aí ímolo pegar no álbum, pero 3, faltan os 2 máis, non? Goodwin, de Australia. Goodwin, tampouco conocemos. Pedro Pablo igual o conocería, por eso libra tantos días, porque ten coñecementos que eu non teño. Vai apañando cromos, non? Claro, para saber. Veña, quen é o último? E o último, o escudo da Federación de Túnez. Bueno, ese sí que o controlaba. Ese sí que o controlaba. Non sabía que había escudos, claro. Sí, hai escudos dos equipos. E despois hairá... E hai, creo que... plantillas de fai anos, así. Sí, pois evidentemente... Nós como non temos sorte, pois tampouco sabemos se hai, se non hai. Claro, seguirá saindo, cando saian as listas definitivas, pois sairá un dossier para engadir ao álbum, non? Cos xogadores que non están, esas cousas. Bueno, normal, hai que facer un pouco de negocio co que a venta dos cromos, non? Do Mundial. Eu imagino que tamén teñen algunha relación, porque, bueno, a pasada semana falábamos do FIFA, que xa saiu, xa probei o novo, está moi ben, é de dicir. Sí. Ten esta cousa de... Sí, estou moi contento, é chungo de xogar. Eu estaba dudando, non sei, eu o FIFA máis que nada polos mandos, non é por... Veña, anímate, home. Pois teñen este tema de... Bueno, que non sei como se chama, pero que xoga moito a rapazada, que como vas abrindo cromos de forma virtual e pode tocarte pois dende Mostoboi ata, bueno, diferentes xogadores, non? Sí. E vas facendo unha plantilla, eu non xogo ese modo de xogo, xogo máis o manager, pero creo que está moi que a rapazada sigue a tope co tema dos cromos clásicos e tal, pero digitais. Sí, bueno, non sei se tamén físicos, porque xa vos contei que o álbum que estaba difícil de conseguir non hai moito nos quioscos. Eu non conseguín aquí, baixei aquí o quiosco ao lado de casa,
me dixeron que lles dera meu número que me chamaban cando estivera, así que Sabes? esta cousa a tope, sí. A ver, como está a xente, como reaccionou aos deportes, ademais do cocido que dixo outro día pequeño, como reaccionou a xente dos deportes do outono? Pois, bueno, temos nos chíos aí temos bastante mandanga, con dous colaboradores tamén, está Martiño Suárez, falaba de que o seu deporte, bueno, lembramos a pregunta, non? Supoño que poñería algo do ciclismo, non? E fala do ciclocross, que di que para outono o seu deporte favorito é o ciclocross. Sí, claro, normal. Teño que ver iso, non sei moi ben se que vai con Roda Grande. A próxima vez que veña temos que falar con el disto, porque tamén. hai... Sí, agora a partir de outubro, novembro cando comezan as competicións de ciclocross, non? As Copas de España, Campeonato de España tamén, Copas do Mundo, Campeonato do Mundo, e Galicia sempre ten un certo peso, non? Sí, nesa disciplina, nesa disciplina deportiva. Que imagino que vai a tempada de ciclocross empeza segundo sai máis ou menos lama, non? Sí, no claro, terreo, cando empeza a chover e cando empeza o bo, non? Claro, vale. Agora sí, agora está... É como o cross, non? É como o cross no atletismo, non? Agora comeza a temporada de cross, pois aí un pouco máis ou menos no mesmo. Nesta temporada outono-inverno, pois aí é cando se disputan as grandes probas, cando xea, e hai xeadas, e hai auga, e hai barro, e se complican os circuitos, pois aí é outra especialidade. Que máis temos? Temos tamén a Perico, que se non está, que tamén contou o seu deporte favorito de outono, que é a chave e a billarda, que el considera deportes de exhibición nos Xogos Olímpicos de Outono en Monterroso 2024. Non vexo eu moito a Perico xogando a chave, Non se ten perfil, non? Bueno, pero billarda... Tampouco, tampouco, no. A mí se me dixera o subastao unha cousa desas, apuntáballe máis, eu creo que lle pegaba un pouco máis, Pero pega ya todo, eu creo que cando como esta xente que xoga ben ao baloncesto o fútbol... Para lunes preguntamos. Que igual. Para lunes preguntamos. Sí, a ver se é verdade que xoga a chave, a billarda, ou sempre me gustou moito a min o xogo este da Ra, de co disco meterlo na boca da Ra. Eso sempre me fixo moita gracia. É tremendo, como unha mistura de desfogas, ao mesmo tempo ten esa parte de estar aí como, non sei, está moi chulo. Sí, cando empezas a poñerte dos nervios, empezas a tirar pezas ao loco, pum, de que non dan... Sí. É o xogo favorito dos veciños, sabes? É o xogo perfecto, non fai nada de ruido. No, eso nada. Para xogar nun piso, ideal. Sí. Para xogar nun piso, ideal. Que máis? Tiñamos máis, non? Sí, logo temos aquí un par de usuarios, de ouvintes, que son moito de castañas, claro. Aquí Manuel Colmenero fala de que o seu deporte favorito do outono é comer capachos, especifica de castañas, o cual agradezo que especifique que tipo de capachos son. E despois tamén Perro Loco barra baixa Gueceta di que el cogumelos, píntegas e castañas in that order, non? Eu digo, joder, as píntegas, el fai aclaración, non? As píntegas non as comemos. Sacámolas das pistas para que non as esmaguen. Vale. No, pensei que podía chamarlle píntega a outro produto. O que eu entendo por píntega, sí. Aclarou non ben. Claro, sí. Aclarou non ben. Non sei se cuestión todo de papar ou non é, pero bueno, neste caso, sí que nada, aparte pode ser como deporte, non? Tamén hai que baixar o lombo e botar as foras. Pero é certo que no outono, en ese caso coa recollida da castaña, non? Por exemplo, na castaña ou nos cogumelos, sí é certo que é unha maneira máis de facer deporte. Outro día decía que un dos que máis me gustaba no outono era o camiñar, o sendeirismo, pois bueno, ven un pouco relacionado con isto, non? Con ir buscar cogumelos ou con apañar castañas, que se te pos unha tarde a apañar castañas... Cuidado, o día seguinte tes maniotas, xa te digo eu, de te agachar por aí adiante. Sí, non é tan doado como parece, sobre todo que non estamos acostumados, non, a facer ese tipo de movimentos, pero é un deporte, e sobre todo creo que ten unha cousa moi vantaxosa, que é disfrutar coa natureza, non, nesta época do outono, e máis se temos un outono como está vindo de momento, con a temperatura extraordinaria para pasear polo monte, para ter esa conexión coa natureza, e ademais para facer despois unha comida bastante saborosa, porque a mí personalmente os cogumelos, as castañas non tanto, gustanme máis ben os postres que levan castañas, que as castañas así asadas sí me gustan, por exemplo, cocidas non me gustan, que na miña zoa comese moito tamén cocidas con leite, por
por aí adiante, pero a min gustan masadas, e sobre todo nos postres, en galletas Nos postres, sí, e postres, nos sí. Sí, postres. Está- fariña, tamén, con fariña de castaña, todo Sí, iso, todo efectivamente. vamos, increíble. Sí, neso sí, neso. Nah, neso sí que é verdad que hai terceros tempos ben vos en outono. Sempre final é iso, a excusa, non? Un pouco de ir para o monte. Bueno, tal como está a cousa, se non chove, moita xente non vai a ver, pero bueno, como vai a cousa. Pero bueno, que sí, ese terceiro tempo gastronómico en Sí, outono home, presta moito. está ben, home, está ben. E por certo, que temos mensaxe de pequeños, coitarémolo ou que? Que Home, decir? Deberíamos Veña. coidar. Veña, Miguel Ángel Pequeño, xoves 6 de outubro. Boa noite o contraataque. Xa ves o que onte o director do programa sentouse para dirixir este programa, pero non pasa nada, que o seu sustituto Toni López García fai no igual que el ou millor. Aí o deixo. Aí estamos, E gracias. tamén con un compañeiro inseparable, o gran Xavi Collazo, Aí estamos, un rapaz que está empezando nisto e que o fai moi ben, parabéns. E antes falastes de outra cousa, como aniversario do Real Club Racing de Ferrol, e escoitando a Raúl Villares a narración do último ascenso para a segunda división, puxo a pel de galiña. Oxallá que este ano volva a contalo. Raúl Villares, que o merece. Tamén é un periodista, un xornalista de primeira. Neste caso, se ascende o Racing é de segunda. E para rematar, escoitei a Rafa Cabaleira na tertulia última que estuvo no programa, a ver se pode ir a coñecelo a Campelo na súa festa do seu povo. Ai, A sí, ver que se esta podo. fin de semana, xo deixou claro. Un saludo e a Toluns. Adeus, Miguel Ángel Pequeño. Nada, Análise maravilla, de maravilla. Miguel Ángel Pequeño. Hoxe non o mandou dende o traballo. Hoxe estaba na Sí. rúa. Hoxe tampouco mandou dende aquí dende a radio despois dese experimento sociolóxico e radiofónico. Tiñamos lo que No, traer vale. unha vez por semana, que o fixera aquí en directo. Sí. Sí, estuvo moi ben eso. Eu non sou cronista oficial, Tal cual. porque, claro, é unha crónica perfecta do que é maravilloso. Eu, vamos, despois xa coñecelo xa velo esta semana, vamos, para embaixador, cronista, vamos, maravilla. Guille, que vas facer a fin de semana? Pois mira, vamos facer algo de deporte, a verdad. En principio va a haber algo de montaña. Castañas, estamos facendo cocido ou que? plano. Creo que ninguna das dúas. No. Agardo que para vender a semana así. De momento, eso. Xa teño a bicicleta de volta, arranxada. Moi ben. Así que mañá igual Bueno, vamos catar un as pouco. bicicletas é outro, se non hai álbums, imagínate bicicletas e pezas das bicicletas, é outro mercado que está bastante saturado. Sí. Increíble. Non, xa te digo, 10, 12 días para unha peza que tampouco é tan rara. E nada, eso. En principio mañá iso, así que un pouco de deporte. A ver se o sábado podo ir á montaña co outro gran padronés que vai facer bivac aquí na Serra de Madrid. Estamos aí facendo un club amateur de montañismo. Agardemos que non nos pase nada, xa falaremos. Que non. O luns contamos contigo. Xavi, ti que vas facer? Sí. Pois eu non sei, eu estou... Igual me paso por terras lucenses. Igual vou aí ao San Froilán. Home, a que facer cita. deporte non, No, pero bueno, outro tipo de deporte ao mellor. Non o perdas, Ademais, co ambientazo que vai haber e se segue así o tempo, seguramente vai ser un fin de semana extraordinario. Compañeiros, unha forte aperta, Guille, ata mañá, Aperta grande. ata luns, mellor dito. Boa noite. Buenos luz. Xavi, Boa noite, bo fin a de- ti tamén te despido. Ata mañá traballas, así que ata luns outra vez. Ata vemos. luns, logo. Unha aperta, Verémonos. moitísimas Veña. grazas. Boa Chao, noite. chao.